Bo día. Hoxe, desde as 7 da mañán, estivemos repartindo na parada do Cantón dípticos polo problema do transporte. Un transporte claramente deficitario na nosa comarca, tamén en Betanzos, con moi malas conexións, con un déficit tamén de frecuencias e de horarios acaídos e que están perxudicando a mobilidade da xente traballadora e dos estudantes que se teñen que mover á cidade da Coruña ou mesmo entre as parroquias e entre os distintos concellos da comarca. O BNG leva reivindicando melloras no transporte por estrada, tanto a Xunta de Galicia como as empresas que teñen as concesións, e tamén o transporte, por certo, por ferrocarril, que tamén está carente de frecuencias e de horarios acaídos e que, polo tanto, condenan o noso concello e a nosa comarca a estar condicionados para dirixirse aos seus centros de traballo e aos seus centros de estudo.